Moi bo día e grazas por achegarvos ata aquí hoxe para, imos trasladarvos a iniciativa que pensamos que dende o eido da cultura é totalmente necesaria neste momento tan complexo que estamos a vivir, onde o sector cultural é un dos máis golpeados pola pandemia. Estamos nun momento tan complexo como que tanto no Teatro Principal e no Auditorio de Galicia só hai posibilidade de que entren 30 persoas. Estamos celebrando Cine Europa nun momento que, como é o mes de novembro, que sería un momento para que todo o mundo pudese ir ao cine, pasar polo teatro, estamos avaliando que a situación é moi complexa, vai seguir sendo moi complexa, e por iso necesitamos novos mecanismos para atender ao rescate dos traballadores culturais. Con iso pois trasladamos, con esta reflexión, trasladamos unha proposición para este vindeiro pleno de novembro. Xa estamos pechando este ano tan complicado e consideramos que o sector cultural necesita unha atención moi especial. Esta mesma semana pois coñecimos que por fin resolvéronse as axudas e o sector profesionais, as subvencións de cultura que comenzamos pois no ano 2018 dentro do anterior mandato. Consideramos que son moi necesarias, pero neste momento o sector cultural o que necesita é liquidez. Estamos falando de que estas axudas que foron a Xunta de Goberno este luns, concedéronse a 11 entidades, non? A 11 empresas que desenvolven actividades culturais na nosa cidade, mais sabemos que a realidade do sector, non sei se coñecedes o informe que fai pouco, pois tamén a través dun rogo de Compostela Aberta pois pudemos coñecer, publicouse na web municipal inmediatamente despois do pleno. Pois temos uns datos da cultura da cidade moi actualizados dos últimos 2 anos. Sabemos que hai 494 empresas na cidade, a moi grande parte son traballadores autónomos, traballadores en cooperativas que se dedican a desenvolver actividades culturais, e o 4% das empresas que hai na cidade ten un impacto efectivamente a nivel galego moito maior, porque é máis do 10% das empresas de cultura de Galicia. A nivel de afiliacións, a Seguridade Social, outro dos datos que considero que é moi importante, e por iso era moi importante ter ese informe, non? Para poder comparar e para poder ter unha foto moi clara do que estaba sucedendo antes da pandemia, da COVID-19. Pois temos máis de 2.000 afiliacións á Seguridade Social, mas temos que avaliar ese dato tamén sustraendo as afiliacións derivadas da Radio Televisión Galega, pero se sustraemos as afiliacións derivadas da radio, que efectivamente aumentan moito as afiliacións na cidade, son máis de 1.022 afiliacións á Seguridade Social, traballadores normalmente autónomos ou de cooperativas, que nestes momentos a maioría están sufrindo un paro forzoso e sin perspectiva de mellora. Consideramos efectivamente que as subvencións que resolveron o LUNS, pois para 11 entidades non son nin mínimamente suficientes. E para iso que plantexamos nós con esta proposición, que é unha proposición para desenvolver e para impulsar unha convocatoria aberta de contratación de proxectos culturais, pois é simplemente que valoramos que esta convocatoria sería unha ferramenta que solucionase rapidamente a liquidez que necesitan
ás empresas e os profesionais culturais da nosa cidade. É unha ferramenta que xa no anterior mandato puxemos en funcionamento dende o Auditorio de Galicia para desenvolver proxectos na zona C, e consideramos que podemos recuperala neste momento, dotala ben a nivel orzamentario. Temos esta posibilidade de remanentes, é unha convocatoria de proxectos para contratación directa que solucionan a problemática da burocracia dunhas subvencións, con todos esos plazos, todos esos criterios, que é moi complexo neste momento agardar, e ademais consideramos que a abordaxe ten que ser híbrida a nivel para rescatar o sector, ademais das subvencións, temos que empregar outras ferramentas que sexan complementarias das axudas. Nos consideramos que a concorrencia competitiva é totalmente necesaria, máis neste momento, pero necesitamos axilidade e transparencia. E por iso propoñemos, levamos a debate de pleno esta proposta, que o Goberno publique inmediatamente unha convocatoria que pode resolver dentro dos primeiros días do ano por procedemento anticipado de gasto. E tamén o que queríamos colocar o foco, que xa as miñas compañeiras de grupo municipal consideramos que as axudas teñen que poder adiantar a cuantía da subvención no 100%, e logo que a xente poida xustificar o traballo, porque neste momento os procesos de cofinanciamento e os procesos de xustificación a posteriori, cun sector totalmente descapitalizado, pois non funcionan, e iríamos a un problema de execución, non? Entón, nos que plantexamos para iniciar ese plan de rescate, efectivamente un plan de rescate para o sector cultural ten que ser moito máis amplio, pero unha medida urxente que consideramos que podemos poñer en funcionamento dende o espacio municipal é unha convocatoria de contratación directa para traballadores da cultura que neste momento están sufrindo un paro forzoso. Para finalizar, tamén quero plantexar que isto vai ser a liña, non, que debemos plantexarnos, xa que a situación fai que o modelo cultural cambiara totalmente, a exhibición na que estaba baseado e a política de públicos expansiva pois caeu. Hoxe en día necesitamos desenvolver a cultura en espacios abertos, pensar nas nosas zonas verdes para desenvolver actividades culturais, e tamén pensar nos novos mecanismos de distribución da cultura digital, efectivamente, como é o streaming. O que non podemos é seguir programando o vindeiro ano planificando uns orzamentos como se non houbera pandemia. Os ciclos de programación que non son viables neste momento, hai que avaliar a súa viabilidade claramente, e liberar o orzamento para desenvolver ferramentas de rescate, de axuda aos traballadores culturais da cidade. Penso que o Concello neste momento, máis que replicar a súa actividade cultural no calendario habitual, xa que a exhibición é manifestamente complexa neste momento, que non podemos seguir facendo pois grandes proxectos para que entren só 30 persoas no teatro principal e no Auditorio de Galicia, ou aforos moi reducidos, cando efectivamente a situación mellore, pero os aforos reducidos están aí. Penso que chegaron para quedarse durante moito tempo. Necesitamos un plan de rescate e un novo modelo cultural que se oriente xa directamente dende
dende a nova proposta orzamentaria do ano 2021, non? Sin unha resposta áxil, rápida, e con mecanismos efectivamente de urxencia e logo unha planificación a medio longo prazo que valore que realmente o modelo cultural esgourou, e non podemos seguir facendo como se nada sucedese, xa que nestes meses estivemos atendendo a reprogramación efectivamente do que estaba planificado dentro deste ano, do que estaba planificado ata final de ano, atender a que os traballadores culturais puideran desenvolver nos espacios municipais e nas rúas as súas actividades tal e como estaban conveniadas e contratadas, mais para o 2021 isto ten que mudar e ten que iniciar o cambio con ferramentas como a contratación directa, que é o que levamos a este pleno municipal. Se tedes algunha pregunta ou se hai algunha pregunta por redes. Sí, porque... Nada, bueno, pois pechamos. Moitas gracias.